Como será a praia de Samil dentro de 50 ou 100 anos? Hoxe é a praia urbana máis coñecida de Vigo, con preto de 1,2 km de longitude e un dos paseos marítimos máis transitados da cidade. Pero non sempre foi así. Ata mediados do século XIX, Samil era un areal moito máis natural, con menos construcións e apenas servizos. Nos anos 70 e 80 produciuse a gran transformación, creación do paseo, piscinas, pistas deportivas, e Samil converteuse no epicentro do verán vigués. Ten dúas caras moi claras, no inverno, vento, mar bravo e paseos tranquilos. No verán, se fai bo tempo, pode concentrar miles de persoas nun só día. E aquí entra a lenda. Hai quen conta que nos anos 80 unha señora maior sentaba sempre no mesmo banco, mirando ao mar e repetía: Samil non vai ser sempre así, o mar sempre reclama o que é seu. Ose, co debate sobre o cambio climático e a subida do nivel do mar, esa frase soa menos a conto e máis a advertencia. A pregunta está aberta. Estamos preparados para o Samil do futuro?